Bueno, pois moi bo día a todas e a todos. Onte rematou a SELIC e agora pois estamos aquí para seguir presentando cousas. Esta semana temos varias citas, creo que Valentín máis eu. Aquí acompáñame Valentín García Gómez, secretario xeral de Normalización Lingüística da Xunta de Galicia, e Antón Lopo, que é o director, coordinador e alma de Alguén que Respira, que é o que presentaremos agora. Imos presentar o equinoccio de outono, o terceiro dos capítulos dese gran e interesante festival, dese interesante programa poético que é Alguén que Respira. Mañá ás 7:30 da tarde no Teatro Principal pois presentarase O Ruido do Lume, palabra en combustión de 10 poetas galegas de diferentes xeracións, con Alba Cid, Miriam Ferradáns, André Núñez, Elvira Ribeiro, Yolanda Castaño, Olga Novo, Eva Veiga, Chus Pato, Luz Pichel e Luz Fandiño. De todo isto nos falará despois detalladamente Antón. Poesía feminista, comprometida contra a violencia, contra a intransixencia, ou a poesía como a máis sublime expresión de sentimentos e emocións na voz das súas propias autoras e autores, non? Un recital histórico que, como decía, interxeracional, explosivo, que terá continuidade o mércores, o día 22, coa visita a 3 espazos singulares da cidade para presenciar as propostas menos convencionais de 3 creadores, Sechu Senlle, Castillo Suárez e Javier Peñafiel. De todo iso pois nos falará a continuación Antón. Como xa explicamos co primeiro destes programas, que foi pois coincidindo co primer solsticio, non? En primavera, na primavera, pois creo que foi sublime aquel manifesto co que empezou todo, non? De Manolo Rivas. Despois tivemos en xuño unha performance con músico performer portugués, Miguel Azime, tamén excepcional, que se completou ademais cunha sesión de regueifa, e clausuraremos pois a última fase será pois o 21 de decembro, non? Pechando esta edición e pechando pois o ano 21. Como sabedes, o obxectivo deste festival é apoiar a poesía en todas as súas expresións. Neste labor pois conta co apoio da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta. O equipo está formado, liderado por, como dixen antes, por Antón Lopo. Cecilia Carballido se centra en toda a produción, unha produtora excepcional coa que eu tamén traballei na universidade. Manuel Martínez é o diseñador, o que fai eses cartaces, eses programas tan fermosos, non? Con esos pulmóns floridos, non? Que nos recrean dunha forma pois moi sublime este proxecto. Alexandre Fernández Peón en comunicación, Iris Cochón en coordinación literaria e Baltasar Patín, un grandísimo escenógrafo e iluminador coñecido dentro e fora das nosas fronteiras. Pois a todos eles e a todas elas o noso agradecemento por este traballo e por esta gran aposta que xunto coa programación cultural que estamos desenvolvendo pois está posicionando a Compostela como a capital galega da cultura, non? Estamos moi contentos e contentas porque creo que a pesar das dificultades, das grandísimas dificultades estes meses, anos case en plural de situacións pois moi comprometidas, fomos quen de non pararnos, condicionados por las circunstancias, pero aí fixemos a edición do ano pasado de Alguén que Respira, e agora pois con esta proposta en 4 días diferentes, coincidindo
cos comenzos das estacións, pois creo que poéticamente resultou fantástico. Pasolle agora a palabra a Valentín. Pois moitas grazas, Mercedes. Dende a Xunta de Galicia, pois un ano máis, van 4, o Festival Respira a nos chámanos a atención, ou decidimos apoialo fundamentalmente por dúas cousas. Primeiro, pola impecable programación que Antón Lopo e o seu equipo fai cada ano para proxectar fundamentalmente voces novas, voces dunha modernidade intensa que das creadores e creadoras, fundamentalmente creadoras, que en Galicia estamos tendo neste momento, non? O potencial da literatura galega, da creación poética e da poesía declamada en Galicia está sendo moi importante. En segundo lugar, un pouco porque xa apuntou agora Mercedes Rosón, que é a identificación deste certame poético dunha forma moi apegada á realidade da cidade, dunha capitalidade cultural como é Santiago, que no seu propio carácter fundacional e na vida diaria ten unha intensidade cultural moi elevada, e que Compostela é cultura, este certame está directamente vinculado non só coas infraestructuras culturais da cidade, senón con lugares que como patrimonio cultural son relevantes en Santiago, e eu creo que universalmente coñecidos moitos deles, outros non tanto, pero sí que nos descobren moitas veces esa parte máis que máis se coñece e ao mesmo tempo a que non se coñece tanto, non? Iso é algo que é sempre de estimar en calquera certame cultural, máis aínda cando o fío condutor é a poesía, non? E, polo tanto, animar a todo o mundo a que asista ás distintas sesións que se van ir desenvolvendo dentro da Consellería de Cultura, Educación e Universidade, por decir que seguiremos apoiando o certame que se sobrepuxo á pandemia, hai que recoñecelo así, non cesou, e soubou adaptarse a distintas realidades, o cal, agora que parece ser que todo isto vai empezando a pasar, pois que eu creo que tamén é algo que temos que destacar e que falaremos máis do futuro, pero a capacidade da nosa creatividade cultural para adaptarse a distintos entornos, aínda que os casos son tan severos como este que estamos aínda pasando. Entón, esa palabra. Moitas gracias, Mercedes Rosón, e o agradecemento ao Concello de Santiago pola súa aposta decidida pola poesía, en concreto por esta proposta de festival que facemos o equipo que lamentou e que recolle algúns dos mellores profesionais que traballan en Galicia, pero tamén persoas de capacidade de traballo e, sobre todo, un maravilloso traballar con eles desde Baltasar a Cecilia, Manolo, Alexandre, Luis Iglesias tamén e Iris Cochón. E a Valentín, que polo apoio que fixo desde a Secretaría Xeral, sempre decidido desde a primeira edición, o que permitiu que o festival non só aglutinase distintas administracións, senón que permitise ter un certo avío na súa proxección, na creación dun programa cada vez máis forte. Este ano loitábamos contra ese impedimento da pandemia e articulamos este programa en 4 días, 4 sesións que nos permitisen irnos adaptando ás diferentes situacións sanitarias, e de feito en xuño tiñamos 65 butacas de aforo e hoxe temos 130. Quere dicir que desta vez para o terceiro día poden estar máis persoas que se o tiramos feito todo xunto seguido no seu programa habitual. Pouco a pouco o festival, e isto é algo tanto desde o Concello como desde a Xunta que se valora e que eu lles agradezco, estamos tratando de ano a ano darlle unha personalidade cada vez máis marcada. É evidente que o festival aposta polo plurilingüismo nunha comunidade que ten un idioma ponte entre diferentes estados da península, e apoia tamén polo trasfego entre as diferentes poesías que se dan en diferentes idiomas.
De feito, esta característica das minorías, das identidades, que é xa algo habitual desde o principio en que dedicamos o primeiro ano un apartado especial á poesía saharaui, desde ese momento vamos a seguir apostando e nos gustaría que en próximas edicións, por exemplo, recoller fenómenos como o mirandés que hai en Portugal e que de feito será segundo prosperen as situacións e como sexan as estructuras, sería unha lingua invitada do ano que ven. Seguimos cas nosas alianzas co Festival de Valencia de cara a crear tamén nestes momentos tan difíciles para as comunidades LGTBI+, para crear o ano que ven, a ser posible, unha base de recoñecemento para as persoas que levan traballando en colaboración co Festival de Valencia, que levan traballando desde os ámbitos periféricos da poesía LGTB e con unha calidade verdadeiramente excepcional. Este ano é dentro desa marxe de estar buscando minorías, de estar buscando periferias, fixemos unha aposta por recoller nun só recital, que é do día 21, ese momento que está a vivir a poesía galega escrita por mulleres, con un recoñecemento non só internacional, sino algo que a veces é máis difícil, que sexa recoñecido con 2 premios sucesivos da literatura nacional, do Premio Nacional de Literatura, que é verdadeiramente un caso excepcional e que demostra a capacidade das nosas poetas, a súa forza, a loita continuada durante anos para crear unha linguaxe propia de resistencia, tamén de rebeldía e tamén de reivindicación. Nese sentido, a nosa proposta do recital do día 21, o do ruído do lume, e é o ruído do lume que sin lume arde, para unha palabra que é a luz que sin luz ve. Facer unha historia do último século da poesía galega a traveso precisamente das voces das mulleres. É evidente que a traveso de 10 mulleres non se pode recoller todas as sensibilidades que hai, e son máis das que están, pero hai que poñer un acotamento, facer unha paisaxe, e nesa paisaxe elas son as que realizan unha cartografía desde o ano da República, desde 1931, a actualidade. A máis bella naceu precisamente no ano da República, 1931, e a máis nova, a máis bella Luz Fandiño, e a máis nova Albaciz, cando se produce o primeiro triunfo electoral de Manuel Fraga Iribarne en 1989. O percorrido histórico é apaixonante e as súas voces non só recollemos a do último Premio Nacional de Literatura Olga Novo, a de Luz Fandiño, que é o resultado da súa evolución ao longo da emigración, da aprendizaxe, o que ela se chama a poeta analfabeta, que se formou na emigración en Bos Aires, e Albaciz, que é o Premio Nacional a mellor poeta nova, tamén do ano pasado, e está Chus Pato, que é probablemente a figura máis relevante a nivel internacional da nosa poesía, e está Elvira Ribeiro Tobío, que ten ese finísimo fío de comunicación sanguíneo ca familia de Rosalía, e como se diríamos que está aquí esa xinea que parte de Rosalía e de Murguía. Está Miriam Ferradás desde o Cotiá, está toda unha serie de poetas que de algún xeito, Eva Veiga, traballan tamén co corpo, traballan tamén ca dicción, e que conforman verdadeiramente un discurso moi sólido e moi vertente, tanto desde o nivel corporal, porque temos que pensar que son mulleres que aman desde todas as latitudes dos afectos, cando é o amor, e temos a Andrea Nunes, que é a poeta cis de traballo por excelencia, que está actualmente escribindo en Galicia. O sea, é unha serie, un abano que lles permite ás espectadoras e os espectadores descubrir outra lectura da historia recente da poesía galega, e que ademais o faga a traveso de persoas que pertenceron hasta hai moi pouco tempo a unha terra incógnita, e elas son as que precisamente fan esa nova cartografía desa terra ata agora incógnita. Iso pro día 21, e pro día 22 presentamos un proxecto especial, moi especial, xa que
a sección habitual do festival Atravesar a Cerca, Travesía Cerca, que o que intenta é achegarnos aos espectadores a lugares pouco coñecidos ou pouco difundidos do teatro principal. Decidimos trasladalos á cidade e imos empezar o percorrido nun espazo que eu creo que é bastante coñecido, pero que, como vai ser nese barrio, que é o barrio de San Pedro, ademais nestes momentos ben importante, porque é un barrio verdadeiramente candente, que está en transformación, en transformación física para convertirse nese bulevar que reciban os seus peregrinos, sino que os propios habitantes dese barrio durante tantos anos esquecido se convirtan en centro tamén da cidade. Pois elexindo ese barrio, precisamente o barrio de Concheiros de San Pedro, desde o Xardín da Maceta, que é un dos xardís privados máis singulares que hai nese barrio, reunímonos alrededor da voz de Sechu Sende para ir coñecendo espacios, algúns pouco coñecidos e outros verdadeiramente ignotos. A terraza do Centro Sociocultural da Trisca é, ao meu xuízo, probablemente a atalaya máis maravillosa e fascinante que existe en Santiago para contemplar ese tapiz de confluencia de modernidade e tradición que é a cidade. Eso no que respecta ao edificio de Heyduk, físicamente tan semellante, tan evocador desa esquina de Nova York estreitísima, e que ademais permanece na cidade non só a traveso deste centro sociocultural, senón das torres que hai no Monte Gaiás. E logo un lugar que para min é un lugar especialísimo, que nos centros sociocultural estará Javier Peñafiel, un artista aragonés que nos acompañou xa na primeira edición do festival e que fai un traballo específico para o festival. Logo está o que diríamos o pequeno tesouro deste percorrido, que é o xardín do ferreiro Berto Leis, na rúa Pablo Leis, que era o paidil que sempre ten esa tradición de ferreiría, toda a Rúa das Fraguas e esta do Ferreiro. Nos amamos ao momento da cidade un debuxo, un mapa no que era xa un sitio de ferreiros, de artesáns, de forxadores do ferro. Il construiu no fondo da Rúa Pablo Leis un xardín surrealista, un xardín a min encántame, de figuras de pedra, pero sobre todo de fontes, de ferro, un xardín que está entre o privado, entre a excentricidade privada, a xenialidade artística, pero sobre todo unha autoafirmación de obra artesanal que nos leva tamén a unha das esencias artesanais da cidade. Eles, aí estará a poeta vasca Castillo Suárez, unha poeta poderosísima que por primeira vez recita en Galicia. Verémonos en decembro. Para decembro temos un programa, o 21 de decembro, un programa moi especial que recolle outra das seccións do festival, que é de facer as producións propias. Nesas producións propias fixemos 2 encargos. Un a Proxecto Mourente, que é un creador interdisciplinar centrado na música tecno de traballo con poetas galegos. E outro a Rodrigo Cuevas, que fai un traballo específico para o festival con poetas asturianos. Eles dous centrarán a cerna do día 21 no que é o programa máis festivo de todo o festival e que nos abre xa para a despedida deste 2021 e a benvida do 2022. Moitas gracias a vos e asistide, porque o programa é excepcional. Bueno, algunha pregunta? Sí. Estos recitais do día 22, quero dicir, non son un percorrido, para que non é que... Sí. Son un percorrido. Sí. Quero dicir, non son a mesma hora, por exemplo. Non, é a 7:30, 8 e 8:30. Unha continuación do outro. 7:30, as 25 primeiras persoas que estén ás 7:30 na maceta son os que teñen o acceso a 7:30, 8 e 8:30. Despois vais a Trisca e da Trisca a Fraguas, na Costa do Vidoiro. Sí,
Pablo Leis, chamase a rúa. Eso, sí. E serán 25 persoas, non? Sí. E hai sitio todavía. Quero dicir, como vai o tema das reservas? Non hai Por reservas. orden de entrada. Primeiro, Este ano decidimos non poñer reservas porque estivemos vendo nas dúas edicións anteriores que se reserva, non quedan entradas e despois a xente non vai. e para o de mañá tampouco con reserva. Tampouco. Hai que Pero se comprarla. pode reservar desde as 10 da mañá, non cando abren na zona C. Ás 10 da mañá. Desde as 10 da mañá na zona C, pola web ou na ventanilla do teatro. Aí xa se contra con un aforo, bueno, home, non é grandísimo, pero sí xa é folgado, 135 prazas, está ben. Aspiramos en 130. que en decembro o aforo Sí, xa, total. sexa total. E pedíamos pues 300 e algo que son as butacas do teatro principal, onde celebraremos o 21 de decembro. Decembro. Pois nada, se non hai ninguna cuestión máis, moitísimas gracias. Outra pregunta para Valentín. Sobre outro tema. Valentín, que nos comentes algo do famoso vídeo viral de Moraima, que supoño que verías. Bueno, e toda a polémica que se formou con este tema, non? Esas nenos que cada vez falan menos galego, quizá porque as políticas non son o suficientemente, bueno, non apoian suficientemente a lingua, non sei, que opinas de todo isto? A ver, que bueno, ese vídeo que se fixo viral esta fin de semana en realidade, bueno, reflexa unha realidade que é a chegada ás nosas vidas dos entornos de voz e dos mecanismos que se van comunicar connosco xa non por soportes que teñen que ver coa digitalización nin coa comunicación escrita, senón por voz, non? Esta é unha realidade que está moi vinculada ao que chamamos a inteligencia artificial e, polo tanto, temos que traballar neste ámbito, non? Recordar que nós temos un proxecto en marcha que se vai visibilizar dentro de pouco, que é o proxecto NOS, precisamente para tratar de solventar esta cuestión que non é fácil para as linguas como o galego. Isto non é un problema só do galego, senón das linguas chamadas medias ou as linguas minoritarias tamén que teñen que ser incorporadas por as grandes corporacións tecnolóxicas, neste caso por Apple, pero tamén por Microsoft. Estamos falando destas dimensións, non? E que teñen que telas en conta, así como estiveron en conta pois a hora de elaborar os seus dicionarios ou de elaborar outros mecanismos de comunicación como pode ser pois o subtitulado, a toponimia. Temos que tamén traballar agora isto, que é a oralidade, non? Dentro de pouco nos comunicaremos nos car máquinas non dándolle unha tecla, senón falando con elas, e elas falarán con nós. Ese é o que é o anticipo dese vídeo desta nena de Moraima con Siri, non? Conseguiremos que Siri fale galego, claro que sí. Non é fácil, pero estamos nese camiño, desenvolvendo, como digo, xa un proxecto moi ambicioso que está presentando aos fondos Next Generation, que se chama Proxecto NOS, e que vale precisamente para iso, para desenvolver entornos de voz e para conseguir que os mecanismos falen en galego e entendan o galego, porque ese é o futuro da nosa relación con eles. Bueno, este era un dos asuntos, pero outro a raíz deste tema é ese medo dos pais, non? Que moitos que se manifestaron, moita xente que se manifestou por dentro de dicindo que cada vez son menos os nenos que falan galego e os que saen da escola perdendo ese galego co que entraron moitas veces. É un tema fundado? Ese é un tema como todos os temas que teñen que ver coa sociolingüística, con calquera área do coñecemento que afecte á sociedade, é un tema complexo de entender, tamén de explicar, aínda que calquera que viva na sociedade galega actual sabe que os nosos nenos e nosas nenas teñen máis capacidade que nunca para ler, para escribir, moitas veces incluso tamén para falar. O pase que viven en entornos urbanos que tradicionalmente xa en Galicia sempre foron os máis desgaleguizados, é dicir, as cidades en Galicia sempre foi onde se falou menos galego, e o ámbito rural é onde se falou máis. Que pasou na Galicia das últimas décadas? Bueno, que no rural temos moita menor xente, e no urbano máis xente, non? A nosa poboación basculou cara a unha sociedade máis urbana, máis cosmopolita. E entón isto, bueno, xogou un papel tamén importante no que é a concepción do galego. Un neno ou unha nena que sexa escolarizado nun colexo do medio rural,
a inmensa maioría dos seus compañeros van falar en galego, os seus profesores van falar todos en galego, ese neno vai conservar o galego que trae da casa. Evidentemente, estamos falando de Santiago, da Coruña, de Vigo, de calquera outra cidade de Galicia, a realidade é outra. Xa vai depender cantos nenos galego-falantes haxa, cantas horas de lingua galega teñan, aínda que o profesor ten que equilibrar o número de horas dependendo da lingua máis falada da clase. É dicir, hai mecanismos que o regulan, pero todos sabemos que a realidade sociolingüística impregna-nos e rodeanos todo o día, non é só o horario escolar, son as horas no patio do recreo, son as horas das actividades extraescolares, das actividades deportivas, e todo iso é o que temos tamén que traballar para alcanzar un maior uso do galego, porque o que nos dicen as estatísticas é que os nenos e as nenas acaban cada ciclo, cada curso, ca maior capacidade que tivemos nunca para poder comunicarse, para poder escribir, para poder ler en galego. Cal é o problema? Que despois non o usan. Non o usan porque o entorno fala castelán. E entón, esa é a realidade que temos. Eu resistome a decir que temos menos galego-falantes que antes. Eu que digo é que temos galego-falantes distintos. É dicir, cada vez máis, o que vemos na nosa xuventude é que eles utilizan o galego para cando consideran que teñen que utilizar o galego, pero son capaces de facelo, son capaces de utilizalo. Cal é o tema? Que, bueno, que se ven rodeados dunha realidade tecnolóxica, dunha realidade social, dunha comunicación cada vez máis ampla con outras sociedades, con outras persoas que falan outros idiomas, e xa non estou referindo só ao castelán. Hoxe é moi común que calquera adolescente de Santiago se comunique por Skype ou por calquer outro medio telemático en inglés ou en calquera outra lingua con alguén da súa idade noutros idiomas. O galego ten que xogar esta partida, ten que estar nese reparto da comunicación que se vai dar. É un pouco que nos ilustra ese vídeo de Moraima con Siri, cando lle digo eu falo galego e ti non me entendes. Eu estou firmemente convencida que máis pronto que tarde Siri vai falar galego e vai entender o galego. Pois, nada máis, moitísimas gracias.